Esta parroquia de Zas é outra das capitais no mapa do tesouro da música tradicional galega. Terra de labradores na que seguen traballando o campo como facían antes, pero que a parcelaria feita desos 70 e que a impagable axuda dos tractores. Hai máis de 20 anos que comezaron a pasar por aquí mozos interesados en recoller os interminables saberes das pandeireteiras de Muíño, dos seus toques, dos centos de cantares e dos bailes que lembran daquelas ruadas de xuventude. Por iso hoxe, grupos de toda Galicia reproducen o seu repertorio. Se queredes saber que se tocaba nun daqueles bailes, prestade moita atención, porque ides ter unhas mestras de luxo, capaces de estar cantando todo un día coplas diferentes e con voces maravillosas. Grazas a elas, ides escoitar os mesmos sons que hai 50 anos enchían esta paisaxe de aldeas e praderías a todas horas, na festa e no traballo. E non tiñamos outra nada máis que a traballar a cantar. Era o que nos enseñaban daquela. E así estábamos. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Cantamos e cantar, e la luz e la lamanta, ainda teño a aprender jugar na miña porta. Pero nós onde fomos? Quem nos ensinou? Nós sacámonos nós. Ninguém nos ensinou, nem a tocar a pandeireta. Eu de moça passei-no muito bem. Porque me levava a ideia de bailar, bailei. E, ala. Vamos as mulheres aos bailes, chamá-los somos, divertíamos-nos com pandeiretas. É o dia que havia reiteiros, era óleo. Eu canto mal. Sou muito cantadora, canto muito, pero canto mal. É como o dia canta, é? Todos os que cantam bem, cantavam a meio-dia. Eu, como cantava mal, cantava quando queria. Canta Maria comigo, canta Maria comigo, canta Mariquinha, canta, não sei a lua inimigo. Ai la la la, ai la la, ai la la la, ai la la la. Havia muitos cantares assim. Santa Margarida tiene una fuente con 2 caños a donde se van curar todos los males extraños. Ay la la la, ay la la, ay la la la, ay la la la. Era o cantar, e o nosso cantar era assim, o que sabia canta, já cantando, sempre cantando de corte. Se passávamos a moçada. Baila non faja la risa, canta esta la tu baile, a ver tu a la caneta. Ay la la la, ay la la, ay la la, ay la la la. Sei cantar, sei bailar, sei gustar o pão no forno, con filha de labrador, meu pai ensinou matrono. Ai la la la, ai la la, ai la la la, ai la la la. Os bailadores que hoxe acompañan ás mulleres de Muíño son Marcelo, Xavier e Pedro e forman parte de distintas asociacións das que levan anos indo por ali a facer recollidas. Teñen que bailar eles porque os homes de Muíño xa non se animan co solto. E non é de extrañar porque hai que ver o difícil que parece esta peza, a que aquí chaman a punteada. É unha muiñeira, a que tamén lle din riscada polo xeito de riscar a pandeireta. Cando comezaba unha ruada, esta era a primeira peza que se botaba, porque sempre se repetían os mesmos bailes e sempre seguindo a mesma orde, tal e como veremos hoxe. E para entender as diferencias entre os distintos ritmos, non podíamos ter mellor axuda que a de Lisa do Cubelo, unha enciclopedia de cantares e unha artista da pandeireta.
Grazas a ela, saberemos lo distintas que soan a punteada, a jota, o valse, a rumba, o chiqui-chiqui e a dansa. Tocábamos esas pezas todas, e acabábamos unhas de tocar, e íbamos bailar as que tocábamos, e salían as outras a tocar. Era a música que había. Iban todas. Se facíamos así, éramos unha roda de xente, puñamos así todos a bailar, todos xuntos, homens e mulheres. Pasábamos sempre saía co riscado, que é a punteada, chamámos a punteada. E despois fixemos a jota, e despois o valse, e despois a rumba. E despois o jarradinho. O jarradinho chamámos o chiqui-chiqui ese. Tocábamos tamén a danza. A danza tamén a tocábamos, pero moi poucas veces, que é moi custosa bailala. Ca punteada, que xa sabedes que é a muiñeira ca que abrían as ruadas, comeza a clase magistral de Lisa. Atentos, que este é o xeito no que se fai o riscado. Baila volta. Dai o riscado, sí. Agora está con a jota logo. O cura que me calzou pudo arder nunha silveira. Agora que me calzou ni casada ni solteira. Tras los soltos comezaban os agarrados. Agora hai que afinar o oído, porque ven o valse, é moi parecido á jota, pero co toque sempre igual, sen cambio de ritmo entre coplas. Mi amor viene, para abril, para mayo, para noviembre. Deja. Algún dos agarrados podía quedar sen botar. Ás veces era este a rumba, porque é parecido á danza. Pero o que non pasaban era sen o chiqui-chiqui, como aquí chaman o paso dobre. Ai, chiqui-chiqui é máis xeitos. Chiqui-chiqui enamoreime, chiqui-chiqui na velliña do mar. Chiqui-chiqui enamoreime, non me souben desenamorar. Hola, muller rondiña, hola, muller ronda. Hola, muller rondeira, ole, ole, hola. A dar la despedida como dan en Alicante. E tras o chiqui-chiqui non quedaba máis que a danza, que segundo conta Lisa non era nada fácil de bailar. Acabamos. Estas aprendemos nós. Eu tiña unha tía que sabía moitas cantas. Unha tía na casa xa de nena se aprendía, moitas. Ela cantaba sempre, mas cantaba ben. E depois de ir para aquí, a mí toda a miña vida me gustou sentir cantar. A Lucha Maila e irmán, que esas cantaban aquí no baile. E eu teño estado levantada así a cabeza para sentir as elas cantar aí. Gostaba moito eso, moito, levou-me sempre moita idea. Ainda agora vou ás festas, gostei-me tanto mirar para a música, se vou a unha festa, como a bailar. Ver a música, se é unha música que me gusta a mim, claro. Que agora já não, as músicas, as orquestras agora já não é muito para cá mirar, porque todo é... Antes não havia assim esse ruído nos músicos, agora é todo ruído. Com la rumbita viene, con la rumbita va. Yo no sé qué tiene la rumba, que cada día me gusta más. Este yo cantar da rumba, cantar da rumba, yeah. Eu aprendi muito de pequena a tocar a pandeireta porque uma prima minha, que era 12 anos ou assim maior que a mim, tocava. E depois íbamos, como dizia a Carmen, para o monte, e a mim, de 8 ou 9 anos, eu ia para tremar-lhe diante das vacas que não lhe andassem mentres que carregavam. E cantávamos no carro. Vamos por aqui abaixo, como a quem não quer a coisa, vou-lhe dizer a meu sogro que lhe andam vacas na choça. Ai la la la, ai la la, ai la la la, ai la la la. E as vacas também ao ir cantando, havia que lhe ir falando, senão elas iam reladas também. Escutavam no canto e não andavam. Canta tía, eu tamén, canta tía, eu tamén, canta salma de condena porque non le vamos ben. Que non le vamos ben, ai la la la, ai la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Meu pai era moi cantador,
Eu nisso não lhe tiro, era meu cantador, cantava muito bem. E depois ela é filha mais nova, achei que acabou a graça com os outros. Era tudo mais que a ti não cantava. Quando se vai carregar no mato, nós chamamos de mato, para outros chamam de valume, como se é. Levamos os carros, as facas, postas ao carro. E eu, o meu gosto quando vinha com o carro carregado para cá, era cantar, porque me acompanhava o carro a cantar. Não sabiam se cantava bem nem mal, e eu cantava. Sou muito cantadora, canto muito. Pero canto mal. Eu cantar não canto bem, a graça não era muita. Eu cantando como sei mas burro é quem me escuta. Carme é pura simpatía. Non fai máis que dicir o mal que canta, pero nin chío do maravillosamente que baila, porque é unha bailadora excepcional. Hai que ver como se move e os puntos complicados que saca. Ata os novos o teñen difícil para seguirlle o ritmo nesta jota. Por certo, a jota era o segundo baile dunha ruada. A festa acababa de comezar, así que aínda había folgos para lucirse. E tamén se lucían as pandeireteiras, porque aquí na jota teñen toques distintos para as estrofas e para a volta, que se paran por petos, e ademais cantan tamén o retrouso, algo característico desta bisbarra da terra de Soneira. Volta e vida e vai de arredor, que ti te la jala, debo bailador, debo bailador, debo bailador, e vai de vida e vai de arredor. Caninha mais na outra passava. Agarrei uma pereira, que nunca fui a balada, que nunca fui a balada. Ai, la, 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 ai, la, la, la. Bailadora fui moito, porque ainda non aprendín a tocar a pandeireta porque non me daban tempo de... Cada un ten a súa profesión. Eso, porque me quitaban da man, daban ya as outras e marchaban comigo bailar. Para bailar, graças a Dios, estive sempre con quen bailar. O que pasa que agora as pernas. Agora imos levar ao moinho a moer. E a moer temos que poñer a man. Estas son cousas moi antiguas. Ermelinda sempre traballou no agro. Cando era nova, apuraba os labores, como a todas as compañeiras, para poder ir ao baile, a súa paixón. En Muiño, as mozas non facían festa cada unha na súa aldea, senón que se xuntaban de varios lugares para organizar unha ruada. Onde máis houve foi un marán, nunha taberna que hai ali, que fiz así tamén, era sobrado, non era de barra. Tiña discos, e depois tínhamos aqui tamén os reiteiros. E cando lle pagábamos, tocaban os reiteiros. E cando non lle pagábamos, claro, non tocaban. E poñían os discos. E íbamos sempre para ali, a bailar o suelto, todo que fora de bailar, todo me gostava. E o suelto, sí, que o suelto xa era unha das que máis bailaba aquí nesta parroquia. Fomos collendo algúns puntos así aos maiores. O que quedou perto aquí foi da Muiñeira Vella. Muiñeira Vella, non houve xente antes que nós, que esses velhos que sabían tocar ou bailar, xa eran moito máis velhos. Eu tamén vim bailar tamén, pero
como válgame Dios, eran velliños de todo tamén os que bailaban, non dou tempo a aprendela, non. Realmente as nosas informantes de hoxe en día non chegaron a bailalo elas mesmas, nin tampouco a tocar a muñeira vella, pero sí que se facía moito na súa mocidade, facíao a xente máis vella, a xente maior. Tocaban as vellas, bailaban os vellos, sempre falan daquel señor que bailaba tan ben, aquela muller que bailaba tan ben a muñeira vella, e elas saben como é, por iso pudemos reconstruíla coa axuda de Marcelo e de Xavier, para un pouco facer idea de como era. Para Marcelo e Xavier, como para todos os que teñen algo que ver co baile e a música tradicional, pezas como esta muñeira vella son auténticas xoias. A maneira en que se tocaba e se cantaba aínda se lembra en moitos lugares, pero en poucos recordan como se bailaba. En Muiño era o terceiro baile solto, o que se botaba despois da jota. Aquí chamanlle só muñeira, porque a outra, a nova, coñécena como a punteada ou riscada. Neste baile eran os homes os que se lucían, indiferentes aos movementos das mulleres, que bailaban en actitude recolleita, con pasiños curtos e a mirada no chan. Como podedes ver, unha coreografía totalmente diferente da punteada, aínda que o ritmo é o mesmo. Por que se foi quedando atrás? A verdade é que non o temos moi claro. Por exemplo, no xeito de tocar, no cambio de tocar co puño a tocar riscado, entendemos que hai un momento, a partir dos anos 40, nos que se aparece o xeito de tocar riscado e empeza a triunfar, empeza a poñerse de moda e todas as mozas nos bailes empezan a bailar, a tocar, a muñeira riscada deixan o toque da muñeira vella. Vamos a apañar a erva para lle levar as vacas. E había que apañar a erva toda para lle dar de sentar as vacas. Bueno, vamos a facer un feixe. Bueno, moi grande non é, pero para as vacas que temos che ben. Unha fala, dúas falas, Bueno, rapaciñas do Combarro. Unha fala, dúas falas, ponte marela e o carro. E nunca vin lebres ao sujo, nin coellos ao arado. As mulleres antros homes e un jando mal jardado. Cando María aprendeu esa copla, tiña 12 anos e había 7 que rematara a Guerra Civil. Ela, como Lelucha e as demais compañeiras, eran rapazas alegres que comezaban xa a ilusionarse carruadas e cos mozos. Cantaban todo o día, pero non porque a vida lles fose doada. O mundo ao redor delas estaba cheo de penas e traballos. E se o tempo que lles tocou foi duro, mirando para atrás, vese que os máis vellos aínda o pasaron peor. Vamos por aí para o Monte Rosário, coa Fouci. Eu era pequena e estaba con tio, e o tio cortábamos unha fila así no monte e eu depois envolvia as panadinhas atrás. Por isso fui que eu vou que trabalhar, viñan os meus irmáns, e eu non fui á escola, eu vou que criálos e non sei ler. Por isso é que estou assim, que é a mellor cousa que lle pode dar un pai a un fillo, ensiñalo a ler. É o mellor de todos, de todos. Antes pasábanse moitos traballos. O domingo había baile, non había máis que o domingo. Pois toda a semana traballar sempre. Había máis xente que hoje nas casas. Cavando rosas, botava-se 12 ferrados de semente,
E havia muito que colher, chegava ao mês de... Pula Santa, o mês de Santiago, chamo-lhe como é antes o mês de Santiago, não sei como é. E íamos para o monte colher e eles uma vez, como estava melhor tempo que agora, cantava mal o sol, fazíamos assim dos colmeiros que se faziam, uma pila e dormíamos no monte, e fazíamos um coldinho ali e sentávamos para colher, que havia muito trigo que colher. Para não comer pão, que todo se pagava para as rendas. Todo para as rendas, hasta que cobramos os lugares, quando compramos os lugares, depois sim, foi quando se começou a comer o pão. E assim trabalhando, comendo broa, comendo um caldinho, calda pela manhã, calda à meio-dia, calda à noite. Eu digo que os mundos de antes que nunca volvam. Que nunca volvam. Agora é muito vício por isso, é. Pero Deus lo deu assim e não como é antes. Minha mãe era uma pobre, meu pai um cavalheiro. Botaram-me pelo mundo com refaizinho amarelo. Já me dijo teu pai que te leva a bailar no medio do baile, que te deixe quedar. Compañera mía, alegra los corazones, que nos dicen que tenemos pena por nuestros amores. Ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la. Muy bien. E íbamos andando hasta Baíñas. Hasta Baíñas, sim. E viñamos, e levábamos os socos. Sim, E chegábamos a Baíñas, e cambiábamos e deixábamos os socos. Punhamos os sapatos e deixábamos os socos escondidos entre unha silveira. Ali... E peinávamos-nos ali também. Ai, sim, íbamos para um palhar, vai a cardados que facíamos. Peinávamos unhas às outras. Por favor. E despois arranchábamos-nos todas así de bracetes. E muitas veces ocupávamos a carretera de um lado ao outro, assim, outra vez. E o moço que nos queria quitar a passeio, vinha por detrás, tocava-nos assim no ombro, mirava para trás. Ou tirava-nos pela chaqueta. Ou tirava pela chaqueta. Aquelas já davam um passo para trás. E as outras assim. E depois, ao melhor, vinha outro por detrás, ia passeando, ela tocava-te. Despachavas o que levavas, diz, mira, tens que marchar, porque... quer vir fulano dar unha volta e tal. Ou non quero passear máis. Depende da mentirinha que lle puxéramos, non? Depende. E depois, cando salíamos, dicía, cantos moços paseastes ti? Aí eu tantos, eu passeei 5, passeei 7. Ai, pois eu ganei, che. Eu passeei máis que ti. Quando vinha um homem que tinha gana de falar contigo, dizia-lhe, permite-se aqui uma palavra. Agora essa moda agora passou, agora estavam diretamente... Era naqueles tempos, que não é agora. Chamava-se atrás, permite uma palavra. Se atrás, você diz, queres passear comigo? E então não vais dizer... Dizia-me que sim, já dávamos a volta. Elas seguíamos a passear os dois juntos. Se queria quedar com ele, se não queria quedar com ele, se tinha palavra com outro, seguia. Ele marchava, dizia-lhe não que já tenho outro. Ele marchava
para o seu bando e ela ia para o bando das mulheres extras que lhe vinha ao seu. O seu que tinha comprometido, é quando se bailava antes nos bailes daqui. Se não lhe gostava só, não ia. Quando se bailava nas rodadas daqui de Pandeireta, bailávamos e, antes tivera a mulher bailando com um moço, vinha outro que queria bailar com ela e permitia-lhe. Era daquela moda assim. Hoje já não há isso. Este meu homem era reiteiro também. Ainda é hoje. Ainda é hoje. Começaste a reiteiro aos 14 anos. Fui muito reiteiro. Muito reiteiro. Ainda é. Não foi por reiteiro. Pero gostou-me, gusta-me. Para mim não houve outro. Ai, antes de botar-lhe o olho a Carmen, eu botei-lhe muita mais. Porque ela depois tive muita sorte que não sei como me prendeu. Porque eu tinha muitas moças. Muitas moças. A mais guapas que ela, hein? Era melhor. Pero a mim gostou. Para José, Carme segue sendo a mellor e a máis simpática das bailadoras. E para ela, aquel mozo atrevido que tocaba cos gaiteiros de Marán continúa sendo o máis guapo do baile. Hai que ver como disfrutan nesta rumba. Porque a ruada continúa, e xa vai alá o primeiro agarrado, o valse. Menos mal que aínda quedan algunhas pezas máis para estar ben xuntiños. Íbamos ás veces cantábamos, íbamos ás cervellas cantábamos. Íbamos ir as vacas de noite, cando nos íamos as vacas de noite, ainda cantábamos. Sentábamos nos banquiños, e nos íamos así cas dúas mans, co caldeiro, e cantábamos. Tamén era a diversión que tiñamos daquela, non tiñamos outra estela, non tiñamos outra... Nada, nada máis que traballar a cantar. Cantábamos a todas as horas. Vellos, moços, todos cantábamos. E igual che a xente de agora isto non nos admiten moito porque non están acostumbrados e di, bueno, esa muller está mal da cabeza. A tola andar cantando. Anda cantando por aí como unha tola. Íbamos polas corredoiras, cando non había máis que corredoiras, e íbamos cantarosando, sempre. Íbamos para a agra, ou coller no millo, ou coller no trigo, ou botalo na val, ou labrando. Eu non quero homes grandes, que os quero pequeniños, con media vara de pano. Unha das cousas que máis botan de menos Lelucha e a súa irmá Benedita é a liberdade para cantar a calquera hora sen que ninguén se extrañe. Cantar e bailar, o paseo cos mozos e as ruadas son os seus mellores recordos de xuventude, momentos inesquecibles que sempre comezaban cunha grú. Unha terús, unha grú. Unha grú, lle chama. Ai, antes era isto todo, gruábamos, é o que che dicíamos, nós cando íbamos para as feiras, cando salíamos da misa, dicíamos, a que hora marchamos? Pois ás 4:30 ou ás 4. Bueno, pois a primeira que sale que bota unha grú. E ocupábamos unha grú, e sentíamos en Marán, nas abellas, en campos, e dicían, vamos, que salen as do Couto. Era así, a divertición de antes era así. Que bonito era, que bonito, que bonito. Ai, mira para ali, mira. Ai, está a cerveja, aí, marcha aí. Sal. Sal, Carmen, sal, apanhando a cerveja. Ves, mira os ogros que fan, non ves como chaman pola xente? Non, eu a sentir o ogro. E tamén saliste para fora para descansar, verdad? É logo.
Pero eu senti-lo ao grudo. Sí, mira, Este chamábamos sentido, viña aquí, que estábamos baixo. Claro. Este grus era que botábamos cando nos xuntábamos para ir á feira, verdad? Claro, Ah, que sí, era así, é verdad. Pero sentiste-lo e apareceste. Aparecestes, claro. Mira, É que diz, abre se volve o mundo da Argentina. Muy bien feito. Si quieres eu quero que non lo vaya a privar. Se facer a cama xunto para mañá madrugar. Ay, militar, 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 que voy a servir al rey, yo no te puedo olvidar. Yo no te puedo olvidar, resentirme y el querer. No olvidaste tú a mi hijo de mala mujer. Ay, militar, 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 aunque voy a servir al rey, yo no te puedo olvidar. Olvidaste por pobre o por rico che deixei. Vale más ser pobre honrado que rico de mala ley. Ay, militar, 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 aunque voy a servir al rey, yo no te puedo olvidar. Yo no te puedo olvidar que soy firme en el querer. No olvidaste tú a mi hijo de mala mujer. Ay, militar, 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 aunque voy a servir al rey, yo no te puedo olvidar. Aí íbamos a andar para as festas, íbamos a andar. E volvíamos a andar. Que non había coches non sabía. Ainda non había o que hai a línea que había a Brandomil, non había coche ningún. E viñan trazer o viño aí os de Santa Comba, os que tiñan os almacéns, nunhas mulas, e traíanos así con uns pipotes así aos lados, e viñan trazer o viño que se bebía polas festas, que depois durante o ano non había viño nunca, non. Era bailador e gostábame a bailar. Mas era bailar, diz que daba para bailar, que eu non sei, que bailaba ben. Eu bailaba suelto, eu bailaba agarrado, agora non bailo porque teño os anos. Neste lugariño hai unha pedra forada para se sentar os mozos cando o vento foliaba. Ai la la la, ai la la, ai la la la, ai la la la. En el medio de la... Xuntábamos as mozas de Sabellas e do Couto e pagábamos así un baile polas festas. E viñamos para aquí, para esta torre. Viñamos todos os domingos, e ao mellor tocábamos sempre as pandeiretas, cando había así un día distinto, traíamos un acordeón, e divertíamos ben aquí, pasábamoslo bomba, desde o cerrado da noite hasta as 12 da noite, e despois aquí tiña Mociño, marchaba con el, había quen estaba un cacho na porta con el, outras non, chegaba á porta e marchaba. Así pasábamos a nosa mocidade. Era así a cousa. Pero daquela, a pandeireta tocava-se moi ben, cantava-se moi ben, había moi boas cantadoras, aquí había moi boas cantadoras. Pero agora terminouse todo, agora non é nada. Non, porque a xente nova agora disto non quere saber, non... Levan outro ritmo de vida que non levamos nós. Poden tamén mellor que nós. Nós, vai por Dios. Tiñamos unha roupiña para os domingos, levábamosla a misa, sacábamosla, puñémosla de diario, volvíamosla a puñer para vir á ruada, tiñamos outra para as festas, estrenábamos unha roupiña, unha festa do verán. Pola Santa, sempre. E esa era de todo o ano. E agora que? Agora cada día súa. Bueno, non ten xeito. Fan ben que levan outro ritmo de vida. Poden mellor que... Pero non se divirten como se divertían nós antes, De eso nada, que nós pasábamos moi ben, igual, eles iban así desde pequenos... Non. E pasan ben igual. Nós xuntábamos todas, veña cantas cos mozos, risas... E eles agora toman uns cubatas cada unha, van cos vasos na man, e pasan ben igual. Van para as tabernas. Igual. É verdade. Cada unha a súa maneira. Eso, pero bueno, Dios lo paga por cambiar. Que non volvan os mundos de antes. Dios lo paga por cambiar. Que é mellor así que está mellor. Eso, mío. Café
ano por un ano, por saber que vida era, o andaba e a cabalo, su peiguinha que me dera. Su peiguinha que me dera, ai la la la. Esta é a dansa. Lembrades que nos dicía Lisa que era moi custosa de bailar? O mellor tamén porque era a última peza que botaban e xa ían algo cansos. A dansa fana cun picado de muiñeira e, como vedes, dispóñense en roda. Noutros lugares era normal que todos os agarrados se fixeran así, pero aquí non. En Muiño, a roda das parellas só se conservou na dansa. Canta todos a la una, canta todos a la una. O cantar e o bailar non me deshonra ninguna. Los labradores por la mañana, el primer toque olé, esa es su ama, ramo de flores. A mí me gusta olé, los labradores. As ruadas deixaron de facerse na parroquia de Muiño a finais dos anos 60. A torre onde se organizaba o baile dos domingos dificilmente permite imaginar a festa e os máis novos xa non saen á chamada dunha grú. Pero aquí están estas mulleres, as mozas do Couto, de Marán e de Langueirón, para lembrarnos que máis alá das dificultades que haxa no mundo de arredor, sempre hai lugar para a alegría e que non hai maior diversión que xuntarse cunha pandeireta na man para bailar, cantar e chiscarlle o ollo ao namorado. Así que xa o sabedes, ide aprendendo a agruar. Voy a dar la despedida como dan los marineros, con el sombrero en la mano. Adiós, adiós, caballeros, los labradores por la mañana, el primer toque